Habilidade e precisión. Estas son as dúas principais destrezas que deben reunir os participantes do Campeonato Galego de Motonáutica Slalom Integrado, que este sábado recalará en Portosín. Nesta quinta prova do circuito autonómico participarán 12 equipos, compostos por dúas persoas, o patrón da embarcación con discapacidade e outro tripulante con discapacidade ou non, que deberá realizar as probas de habilidade. A clave está no tempo que establece a organización para cada unha das probas, de entre 3 e 5 minutos. É unha prueba de habilidade en embarcación a motor, unha prueba de regularidade donde a organización dá unha serie de maniobras a realizar na embarcación a motor e dá un tempo estimado para realizar esas probas e maniobras. Entón, se te adiantas ou te retrasas do tempo marcado pola federación, entón empezan as penalizacións. O que teña menos penalizacións ou se axuste máis o recorrido da prova, digamos que en función de iso van os postos nos que van quedando cada equipo participante. Utilizamos todos os equipos a mesma embarcación para que non haxa, o que se fai a modificar, tes o recorrido, fai unha tripulación, un recorrido de prueba para verificar que conoce e tal, despois xa se fan dúas pruebas donde se puntúa a media das dúas pruebas. Trátase dunha competición moi inclusiva, posto que o feito de utilizar embarcacións perfectamente adaptadas permite a participación de persoas cun alto grau de discapacidade. Por este motivo, o Concello de Porto do Son seguirá a apoiar esta iniciativa para que poida ter continuidade, co obxectivo de lograr unha inserción real no deporte náutico. Porque é unha maneira de darlle oportunidade a xente con minusvalías de practicar un deporte adaptado que polas súas características, sin este apoio tamén da Federación Galega de Motonáutica, que tamén ten ese apoio, e de iniciativas tamén públicas e privadas, pois esta xente non sería capaz de optar a este tipo de probas. E, bueno, desde aquí, desde o Concello, como non, estamos á súa disposición para esta prova e outras probas que teñan a ben realizar aquí no noso Concello. O marco incomparable que ofrece a ría é un motivo máis para chegarse a animar os competidores, que tomarán a saída ás 10:30 da mañá dende o Club Náutico de Portosín.